Debemos tentar non só que as galegas e os galegos se xumen ao noso proxecto, senón que temos que tentar tamén nesta legislatura que se reconcilien coa política. Temos que tentar que as mulleres e os homens vexan que a política é útil, que os políticos somos útiles, que as institucións, institucións non hai democracia. E por iso, amigos, vos propoño tamén que nesta legislatura intentemos que a maioría dos galegos que non foron a votar ou que se astiveron se reconcilien coa política e por iso creo que é necesario para reconciliarse buscar o acordo, buscar as prioridades para acordar e buscar sin ningunha dúbida un goberno responsable. Un goberno responsable con moitas responsabilidades e un goberno que este en mans e un goberno que este en mans o partido maioritario, pero que atenda con interés que é o que dicen o resto dos partidos, o resto dos partidos minoritarios, o resto dos partidos que conforman esta novena legislatura. Amigos, é certo, decían os presidentes provinciais, que hai poucos precedentes dun goberno que ampliara a súa maioría no Parlamento despois de 4 anos de crise económica. Hai poucos precedentes en España, hai poucos precedentes en Europa e, polo tanto, isto non pode significar un cheque en blanco. Se si este precedente o conseguimos en Galicia é porque non creímos nunca que tiñamos un cheque en blanco no ano 2009. E agora sería un erro pensar que polo feito de que nos amplíen a maioría e que nos amplíen a confianza, esa confianza é ilimitada e esa maioría é para sempre. Esta maioría é para catro anos. É unha maioría a término. É unha maioría que temos que presentar no ano 2016 e por eso reitero, isto non é un cheque en blanco. E temos que seguir dicindo exactamente o que dixemos e facendo o que decíamos que íbamos a facer. Temos que seguir dicindo e a verdade a xente. Temos que seguir xestionando a realidade dos fogares, das familias, das persoas, das empresas e temos que actuar con a responsabilidade que supón dicir a verdade e xestionar a realidade. Pero, pois...